O debuxo de Iria Paz Vila, titulado O Camiño de Belén, foi distinguido entre os preto de 450 traballos que concorreron ao concurso de debuxo de Nadal convocado polo Concello de Ribeira. Era un concurso, como vos decía, que estaba aberto a todos os escolares de educación infantil e primaria do Concello de Ribeira. A temática tiña que estar relacionada co Nadal. A obra debía ser presentada sin ningún texto. E, bueno, a técnica era libre. Logo Iria nos explicará, bueno, pues ese debuxo que resultou gañador de como o fixo. E as obras tiñan que ser inéditas e non ter participado en ningún outro concurso nin recibido ningún premio. Acompañada da súa mestra de artes plásticas, Noli Pazos, e da súa avoa, María José Recamán, a pequena artista acudiu ao acto de entrega de premios, no que explicou os motivos que inspiraron a súa creación. Fixen isto porque preguntei a miña nai sobre ideas e ela díxome que podía facer un Belén ou que podía facer así, porque no seu colexio un rapaz fixera así díxeme que eran dúas palmeras e unha casa ao final e díxeme que gañara tamén, entonces eu collínlle a idea. A Concelleira de Cultura fixo entrega gañadora dun patinete, así como a dun lote de libros para o Colexio Milagrosa de Oleiros, no que Iria cursa quinto de primaria. Ademais destes agasallos, o debuxo gañador ilustrará a cartelería navideña do Concello.